O agosto despedirase coa primeira proba do circuito 4 carreiras unha meta. Barbanza Arousa impulsa esta ruta popular por sétima vez e con ela búscase dar a coñecer os municipios a través do deporte. O campo de Riba de Rianxo acolleu a presentación esta mañá da nova edición do circuito 4 carreiras unha meta, impulsado pola mancomunidade Barbanza Arousa. Esta é xa a sétima ocasión na que se promove esta cita deportiva que percorrerá a Pobra, Ribeira, Rianxo e Boiro con 4 carreiras populares. Primeiro será na Pobra do Caramiñal, xa a finais de agosto, 31 de agosto. Despois iremos a Ribeira, o 27 de setembro. Teremos a carreira popular aquí en Rianxo o día 1 de novembro e remataremos tamén como todos os anos en Boiro o día 7 de decembro, non? Como dixemos sempre, recentemente coa regatada ACT, que tamén acollemos aquí no Barbanza, na nosa mancomunidade, procuramos fomentar sempre un turismo de calidade, un turismo activo tamén, non? En ese sentido, pois, queremos empregar o deporte, queremos ir damando o deporte para atraer visitantes aos nosos concellos. E impulsar que o deporte e as actividades vencelladas a él sexan tamén unha porta de entrada ao turismo nos 4 concellos. Para que a xente se achegue, vexa o noso territorio, coñeza, disfrute tamén da nosa gastronomía, etc. Non? Por tanto, apostamos por esta maneira de entender o turismo. Eu creo que ademais está dando bons resultados e animamos, por tanto, a todas as persoas que lles guste correr, sean máis ou menos profesionais do ámbito, porque son circuitos urbanos, circuitos cómodos de facer e que ademais procuramos que sea polo casco das distintas vilas, non? Para que tamén sean uns entornos que axuden a conocer moito máis o noso territorio e que ademais facilite que tamén a xente que vean acompañando os corredores pois que poida estar preto deles e animalos ao largo de todo o recorrido, non? Ademais de animar a xente a participar en todas as carreiras deste circuito. As probas arrancarán na Pobra o vindeiro 31 de agosto coa súa 16ª carreira popular. Para participar no circuito teñen que participar como mínimo en 3 carreiras, ou sea, se participan nas 4 carreiras terían que apuntar xa empezar o 31 de agosto, a anotarse antes do 31 de agosto para o circuito. Se non, ainda teñen de prazo hasta o seguinte para anotarse nas 3 restantes. As categorías na Pobra do Caramiñal empezamos desde sub-6 hasta máster e zapatilla inclusiva tamén. O percorrido para a carreira absoluta é de 8 kilómetros. Proba que comezará ás 11:30 da mañá. Hai xa preto de 400 persoas inscritas e para participar os corredores poden anotarse en msports.es. É un percorrido urbano, fácil. Empezaremos ás 11 menos cuarto cas 10 e a partir de aí se desenrolarán todas as categorías. Ás 11:30 a categoría absoluta e calculamos que sobre a 1:30 estaría rematada coa entrega de premios e trofeos. Na nosa carreira teremos premios e agasallos, ou sea, medallas para todos os participantes na categoría sub-6 e sub-8, trofeos aos 3 primeiros clasificados e clasificadas por categoría, premios en metálico e agasallos aos 5 primeiras clasificadas do xeral. A ver, serían o primeira clasificada 250 euros, o segundo 150, o terceiro 100, 75 e 50. E haberá un premio especial de 200 euros para o corredor ou a corredora que bata o récord da proba. O récord masculino está marcado por Alejandro Fernández Rivera en 23 minutos 55 segundos e o récord feminino está marcado por Laura Santos Domínguez con 27 minutos e 0,9 segundos. Esta proba que se desenvolverá o vindeiro 31 de agosto está tamén enmarcada no 11º Circuito de Carreiras Populares da Deputación da Coruña.